Boas a todas e a todos. Bueno, antes de nada, moitísimas gracias polas visitas que tivo o primeiro vídeo, que son 50, pero bueno, xa son 50 máis das que agardaba, así que moitas gracias, de verdade. Nada, neste vídeo vou vos ensinar como montar o meu telescopio, o Skywatcher 150-750 EQ32, pero serve para montar calquer tipo de telescopio con montura ecuatorial, vale? Así que, bueno, agardo que o atopedes interesante. Calquer suxerencia, crítica, pois me gustaría saber un pouco deste tema ou quero que fagas un vídeo deste tema, pois acepto de moi boa gana porque teño un par de ideas para os seguintes vídeos, pero todas as suxerencias son moi benvidas. Así que nada, xa vos deixo co tutorial. Bueno, o primeiro que vamos a colocar vai a ser o trípode, vale? Este é un trípode de aluminio, bastante lixeiro, e o imos a colocar nunha superficie moi importante que non sexa de moita terra, porque senón co vento pois pode entrar moito pó na óptica do tubo e dañalo. Tampouco convén demasiado que sexa cemento ou concreto porque durante o día, sobre todo en verán, acumula moito calor e despois esa calor irradia hacia arriba e se provocan pois pequenas turbulencias de aire dentro do tubo que tamén afectan a imaxe. Entón, o millor erva. Bueno, para colocalo, o primeiro vai a ser colocalo con esta espiga de aquí hacia o norte, vale? Isto é parte da posta en estación que vou comentar noutro vídeo porque senón este tornaríase moi longo. Entón, para iso podemos empregar un móvil ou, como no meu caso o meu está gravando, pois vou empregar unha brúxula magnética. Colocamos sobre a base do trípode e vemos hacia onde nos indica o norte. Neste caso, pois parece que tiene bastante puntería e o norte cadra exactamente hacia aí. Perfecto. Vale. Despois disto, o que temos que facer é nivelar a base onde vai a ir a montura, que é esta de aquí. Agora estamos pois nunha base de parqué, así que seguramente xa este nivelada, pero bueno, no campo é seguro que o terreno non vai ser perfectamente uniforme. Entón, este paso é moi importante, para iso pois podemos empregar un nivel de obra ou neste caso un nivel máis pequeno que como que teño eu. Entón, coas patas xa estiradas, pois imos axustando para que a burbulla entre cada dúas patas pois quede no medio e medio. Xa está perfectamente nivelado, apretamos ben para que non se caia ninguna das patas e agora imos a colocar a bandeixa. A bandeixa serve, como ben indica o nome, para colocar obxetos nela, como poden ser oculares, que vayamos quitando e poñendo o telescopio, pero sobre todo, a verdade é que non a uso moito nese sentido, sobre todo o que lle dá é estabilidade ao trípode. É moi importante, sobre todo, se imos a montaña, onde hai moito vento, e estamos traballando a gran aumento, porque a gran aumento calquer pequena vibración ou turbulencia que sufra a montura ou o tubo, pois se vai a ver multiplicado por os aumentos que estemos empregando. Entón, colocamos con estas palomitas a bandeixa e nos aseguramos pois que quede ben apretada, é moi importante, vale? Sen pasar tampouco a rosca. Moi ben, vale. Unha vez que xa temos o trípode perfectamente colocado, vamos á montura, vale? Que é, digamos, a peza clave da que moita xente se debe preocupar máis polo tubo óptico, porque o mellor é o máis visible. Para min esta é a parte máis importante, vale? É o que nos vai a permitir pois traballar en todos os ángulos de movimento que queiramos, buscar os obxetos e facer iso cunha precisión de cirurxián. Así que colocámoslo. Hai que ter en conta onde está a espiga para colocalo. Apretamos ben os parafusos, que o que fan é apretar a montura contra a espiga, e por suposto tamén apretamos ben este parafuso de aquí grande, que é o que realmente vai a pegar
a montura contra o trípode, vale? Este sí que é moi importante apretalo moi ben porque é unha peza, como digo, ten engranaxes e tal, e hai que tratala con moito mimo, se nos cae, abur, non son baratas tampouco. Moi ben, vale. Bueno, como desde ese ángulo non é moi bo, vou a facer algo que nunca se debe facer, comezamos ben, que é mover o telescopio unha vez está posta xa a montura sobre o trípode, vale? Pero bueno, como este é un espacio controlado e non está posto o tubo, pois concedome a licencia de facelo, vale? Agora xa, como vedes, o trípode non está orientado ao norte, está todo mal. Pero bueno, como neste caso que me interesa que vexades como se monta, pois tomo esa licencia artística. Vale, agora o seguinte que hai que montar é a barra de contrapesos. Os contrapesos son, bueno, non son importantes, é que son indispensables porque o tubo pesa preto de 5 kilos, feito algo máis de 5 kilos, se iso vamos a accesorios, entón é indispensable colocar uns contrapesos do outro lado para pois que o tubo non se caiga. Entón, enchufamos ben a barra de contrapesos e comezamos colocando pois o primeiro deles. Apretámoslos ben e subímonos ata arriba de todo, porque logo xa os cambiaremos de posición, pero ata que non coloquemos o tubo, pois non saberemos onde teñen que ir. E colocamos o parafuso de seguridade, que vai coa barra, eu o tiña agora aparte, pero vai coa barra, non vai a ser que se nos caia nun pé e rematemos o vídeo no choac. Vale, moi ben, están ben apretados. Ben, agora sí podemos proceder a colocar o tubo óptico, que é, digamos, o que adoitamos entender ou evocar en mente cando pensamos nun telescopio. Neste caso é un reflector, vale? É un telescopio que funciona con espellos. Xa vos contarei nun vídeo pois tipos de telescopios e tal, que é un mundo totalmente aparte, vale? Como resumo, pois entra por aquí a luz, chega ata atravesa todo o tubo, chega ata un espello parabólico que se atopa aquí, que o que fai é redirixir a luz concentrada nun espello secundario, que é este de aquí, que está suxeitado por unha especie como de araña, que fai rebotar a luz e sae pois pola porta ocular, que é onde colocas o ocular e pos o oixo, vale? Este tipo de telescopios pois traen se colocan con a montura un tipo de agarre que se chama cola de Milano, vale? Que é bastante seguro e estable. Entón, o que facemos, pois é, bueno, ten aquí dous parafusos, un principal e un de seguridade, e imos a colocar os dous, vale? Colocamos a cola de Milano no seu sitio, abrazando ben o tubo, que se isto se cae a burro, e apretamos ben os parafusos, primeiro o principal e logo o de seguridade. Hai que ser moi disciplinado, hai que seguir unha orde con estas cousas porque como te esquezas de facer un só paso pode ocorrer unha traxedia. Vale, moi ben, pois isto xa está e agora sí podemos equilibrar o telescopio, vale? Entón, o que facemos é quitar estes dous frenos, cada eixo co que traballa a montura pois ten un freno, vale? Que o que fai é que cando pechas o freno pasas a controlar a montura cos mandos que trae, que logo colocaremos, e cando os abres, pois podes mover libremente o telescopio, vale? Apuntar así. Entón, vamos a abrir os frenos e ver pois hacia onde se nos cae o telescopio. Bueno, está claro que con todos os pesos aquí arriba se nos vai a caer o tubo para baixo. Entón, o que facemos é, bueno, fechar primeiro este freno que non nos interesa, que é do outro eixo. Este é o da extensión recta, vale? E unha vez alineada a montura coa polar, pois é o eixo que nos vai a permitir seguir o movimento sideral, o movimento aparente das estrelas alrededor da Terra, que como sabedes, pois non é que xiren as estrelas alrededor da Terra, senón que a Terra pois conta cun movimento de rotación e iso fai que aparentemente pois as estrelas se vayan desplazando hacia o ceo. Pois este tipo de monturas que non son de arriba a baixo,
dereita a esquerda, senón que son de extensión recta e de declinación, pois traballan pois nese sistema de coordenadas, nese sistema de referencia das estrelas, vale? Bueno, desplazamos un pouco os pesos e vamos vendo que estén equilibrados, vale? Neste caso me pasei un pouco, así que o que facemos é volver un pouquinho atrás, non pasa nada. Quitar este tamén, apretar ben, e agora xa está bastante equilibrado, como podedes ver. E hai que facer o mesmo no outro eixo, vale? Que o de declinación. Entón, pechamos isto, abrimos este e vemos hacia onde se nos cae. Vale, bueno. Se nos cae un pouco hacia este lado, pero algo que non vos contei é que, bueno, aquí hai que colocar logo unha serie de accesorios como buscadores oculares que agora non están. Entón, eso vai a facer que esta parte pese máis despois. Entón, este equilibrado é un equilibrado a priori, unha primeira aproximación. Realmente, despois vamos a volver a facer un segundo equilibrado. Isto é indispensable, non é porque se sexa así vago. Entón, unha vez que xa temos máis ou menos equilibrado isto, vale? Pois xa podemos comezar a colocar as outras pezas. Pechamos os dous frenos e, bueno, vamos a colocar primeiro o buscador, que é o que nos vai a permitir. Claro, cando ti estás mirando un telescopio ten moitos aumentos. Entón, atopar un obxecto no ceo é un inferno, un calvario. Entón, para iso, empregamos unha ferramenta intermedia que é o buscador, que é un telescopio así máis cookie, máis pequeno, con moitos menos aumentos, que o que nos vai a permitir é que unha vez alineado, isto é moi importante, alineado o telescopio, pois atopar primeiro o obxecto co buscador, que ten unha cruceta, e despois xa mirar directamente polo portaocular, vale? Así está colocado o buscador e agora colocamos o portaocular. Bueno, neste caso a entrada desto é de 2 pulgadas, isto que fai un adaptador a unha pulgada e cuarto, porque, bueno, os yanquis. E aquí xa podemos colocar pois, os nosos oculares, que é onde se vai a formar a imaxe e imos a poder ver. Esta parte de aquí, que non a comentei, pois é o enfocador, que é super importante tamén, que é o que nos vai a permitir, cando estamos mirando, enfocar ben a imaxe para cada persoa e para cada ocular, pois vai a cambiar. Fundiuse unha bombilla, que susto. Bueno, isto xa sería casi todo. Agora, como xa colocamos os oculares que imos a empregar e o buscador, agora o que hai que facer é volver a equilibrar, vale? Desta vez vai a ser moito máis fácil, porque xa temos case todo o camiño feito, pero, bueno, é importante facelo. Xa non só para que non se poida caer e recibir golpes, senón que para facer o seguimento das estrelas e demais, pois os engranaxes sufran moi pouco. Ves, agora, como temos colocados novas pezas, pois se vai a caer hacia este lado. Entón agora hai que volver a repetir pois o proceso. Ben, xa está perfectamente equilibrado, entón xa colocamos as últimas pezas, que son os mandos de seguimento lento, vale? Tará, xa estaría. Agora, para pois desplazalo, pois podemos abrir os frenos e buscar o obxecto co buscador. E unha vez que este no centro da cruceta, pechamos os frenos, que isto é o que fai é transferir a transmisión, digamos, do movimento aos engranaxes que están controlados por estes mandos de movimento lento. E aí, pois o que facemos é posicionar correctamente o obxecto no medio do ocular. Eso sería, pois, o máis básico. Moitas outras cousas como a posta en estación, a búsqueda de obxectos por coordenadas, a motorización do telescopio, outras cousiñas, pois farei vídeos aparte porque que senón non teño a conta verificado, non podo subir vídeos de máis de 15 minutos. Así que nada, espero que o que vistedes hoxe vos gustase.